presentar a Nilo García Armas, profesor do Conservatorio Profesional de Música da Coruña, clarinetista, director de orquesta e un apaixoado da figura de Canuto Berea. Estamos todos contagiados de todo o que sabe, que moito, que está a rematar a súa tese doctoral, está prácticamente rematada, ten que lela nada máis, que seguro que vai ser todo un éxito. Bueno, de Canuto Berea eu non vou decir nada, simplemente o recordo que creo que temos todos da Rúa Real, daquela tenda de música, non? A primeira tenda de música de Galicia, o primeiro editor, ali onde estaban as partituras sempre no escaparate dos teus ollos, de Chané, dunha diosa Mariquiña, que mesmo aí temos as planchas na academia que se atesoran aí na vitrina, as planchas das edicións daquelas cancións que son a historia da música de Galicia. Bueno, en fin, vai falar de Canuto Berea, que xa digo, un tema apaixoante. Moitas gracias, Nilo, por estar aquí, por compartir este momento con nos. Gracias. Boa tarde, darlle as gracias a Juan, as gracias a Margarita, que me acompañará despois con algunha peza que interpretaremos. E nada, espero que vos sea ameno, que non vos sea moito tostón de moitos datos que teño na cabeza, a ver se os sei estruturar para que sea divertido e que todos aprendamos algo no día de hoxe. Canuto Berea era un nome que se repetía en 3 generacións. Había o Canuto Berea Ximeno, que veu desde procedente de Zaragoza, aquí o tedes, non sei se vedes o... Sí. Vale. E, a súa vez, o seu pai era Juan Berea González, que proviña de Ronda, e Ramón Berea, que xa era de Boimorto. E o pai deste, que xa en 1720, era Pedro Pablo Antonio Canuto Berea. Isto fixo o rico Berea no seu día, os antecedentes do século XVII, por aí. Eu me limitei a seguir de atrás do dele, e depois o único que fixe foi investigar un pouco sobre todos os irmáns de Berea Ximeno. Estuveron en Zaragoza, el veu aquí para a Coruña, ten nas partituras que se conservan no arquivo Berea da Diputación, algunha data de 1834, que estuvo por Alicante, e despois sabemos que o seu fillo nace en 1836, pero a acta de nacimiento hai agregada un acta de matrimonio que se naceu en xuño, o acta de matrimonio é no mes de setembro. O sea, que quere decir que en 1835 chegou a Coruña e conoceu a súa María Antonia Rodríguez Vázquez, e despois aí naceu Canuto José Berea Rodríguez. Tedes aí destacados os que destacaron salentaron no campo musical: Manuel Berea Rodríguez, que foi profesor de instrumentos de corda na Escola de Bellas Artes; Nicasio Berea Rodríguez, que axudoulle na tenda, foi afinador de pianos, foi director de banda tamén; Andrés Gaus Berea, que era sobrinho de Canuto Berea Rodríguez, que vamos falar hoxe; e Canuto Berea Rodrigo, que non é Canuto Alejandro, senón, aquí señalei no mal, é este Canuto Jacinto Nicasio Berea, pero claro, como Canuto levaba, como podedes ver, unha chea deles, Canuto Alejandro, Canuto Jacinto, despois temos a Luis Canuto tamén, de feito sigue o Canuto, sigue aquí, estes xa naceron hasta 1913, de aquí, este foi Canuto Alejandro Berea Rodrigo, foi cónsul de Nova York, e algún descendente del, un tataraneto del, hoxe tamén é pianista. Nada, isto era só para situarvos que hai 3 Canuto Bereas que ao longo da historia tamén as investigacións se confunden, porque como o nome era Canuto Berea, pois confundes. Vou dicir, vou centrar un pouco no ámbito musical, sendo esta a segunda xeración de Canuto Berea, que comeza co auxe do comercio musical que fundou o seu pai. Durante a súa vida demostrou a súa faceta polifacética, tanto na vida musical como intérprete, violinista e pianista, compositor, maestro de coros, que falarei despois, docente e director de orquesta, así como na súa vida social, que formou parte de diferentes sociedades, como o Liceo Brigantino, sendo presidente da Sección de Música, a Reunión Recreativa e Instructiva de Artesáns, que foi presidente en 2 ocasións, e na vida política, sendo concellal en diferentes ámbitos desde 1875. Mesmo chegou a ser alcalde uns meses no ano 1889. E unha das principais características del
podemos situar como un principal actor rede para aspirar a interpretar globalmente as actividades que realizou durante a súa vida como un mediador activo, e non só un mediador intermediario, un mero intermediario na música da súa época. El empezou, digamos, as súas primeiras nocións musicais foi co seu pai, supoñemos, non hai ninguna documentación escrita que fora por seu pai, pero sí que no libro de Dicionario de Músicos de Felipe Pedrel sí que o nomea, de parte tamén era neto de músico, Juan Berea tamén era músico, e tamén o sitúan como alumno de Juan Cortier, que era o pai de outra saga de músicos, a saga Curtier, que tuveron relación, que falarei máis adiante. Tamén de Eduardo Arana, que tamén falarei outra saga de músicos que aparecía máis adiante. O primeiro documento, digamos, que onde aparece como músico foi na Orquesta de Circo Artesáns, que se formou en 1847, e ele aparece como Canuto Berea menor, e tiña 10 anos. Era unha orquesta formada por diferentes músicos, que había os irmãos Lago, unha chea deles, Matías Valenzano, que era o sogro de Pascual Veiga, Bernardo Noriega, bastantes músicos. A súa formación musical, aparte de con estes, unha das miñas hipóteses, que tamén o corroboran outros investigadores, foi a súa con Blas Álvarez. Blas Álvarez era un violista da Orquesta do Teatro, que Sarasate menciona nas súas memorias de Altadil, que di que o único profesor que tivo na Coruña foi o concertino da orquesta, Blas Álvarez, miembro además de la música de capilla, que por la indicación de Canuto Berea Jimeno, que en aquel momento era dicho de orquesta y a quien había pedido consejo el padre de Sarasate. O pai de Sarasate era un director de banda militar, estaba en Santiago, destinaron aquí para a Coruña. Entón, Sarasate fillo, violinista, virtuoso violinista, estudiou con Blas Álvarez, xunto con Canuto e Manuel. De feito, hai unhas anécdotas que decía no seu libro que mentras daba a clase tiña ese cheiro a pimienta e cheiro a bacalao mentras impartía as súas clases ao maestro. E si que nuns exercicios de armonía que hai no arquivo Berea, estaban firmados por Canuto Berea e pon 15 de julio de 1851, señor Don Miguel Sarasate. Podemos comprobar que tuveron a súa relación. Cabe hipótesis que Berea, que xa tocaba na orquesta desde 1847, participase tamén no concerto, primeiro concerto en 1852 de Pablo Sarasate, que na Coruña, o cal foi presentado á sociedade, e o seu éxito foi tal que a doña Juana de Vega atuvo de mecenas para que o rapaz pudera estudiar en Madrid. Aí o vedes, non sei se o vedes desde aí, os pais de Juan Martín Sarasate, de 8 anos de edad. Este foi en 1852, este concerto. E a cátedra de violín, a cátedra, cando se empezou a enseñar violín no Circo Artesáns, foi un ano despois, que foi cando faleceu o seu pai. El, huérfano, a los 17 años, leo unha cita de Pedrell, huérfano a los 17 años demostró entonces condiciones de carácter y un espíritu activo, emprendedor, origen y base de su porvenir. Cultivó el piano y el violín, dando lecciones de música, sostuvo la numerosa familia a él encomendada. Un ano despois, aí sobre 1854, en algunha das partituras que se conservan no arquivo, nunha tanda de valses, concretamente, na parte do violín principal aparece datado e firmado por abaixo Canuto Berea, 14 de julio de 1854. El despois aparece tamén como maestro de coros, que non pasou como maestro de coros, digamos, a ser mencionado na historia da música de Galicia, pero sí nalgúnas referencias cercanas ao que vou falar agora, vou mencionar para que vexades que sí que se dedicou a eso. De feito, en 1857 aparecía como maestro de coros dunha compañía xunto co seu compañeiro Hilario Curtier, que dirixía a orquesta. Incluso un pouco despois xa aparecía como mencionado como director de orquesta. Aquí esta partitura tamén se conserva no arquivo, de cando a reina Isabel visitou a Coruña en 1858, xa pon compuestas por el director de orquesta, don Canuto Berea.
incluso hai vou mencionar aquí unha crítica de un crítico musical apodado Friz, que cargaba os seus escritos duramente contra Pascual Veiga e facía referencia a Canuto Berea como pioneiro en fundar os orfeóns galegos con estas palabras: en el que me sirve de blanco para replicar, hay algo por lo que se deduce para todo rector criterio, que el señor Veiga fue el fundador de la escuela orfeónica en Galicia, y eso es absoluta inexactitud. El primero que inició la creación de los orfeones o masas corales en esta región fue mi respetable amigo el señor don Canuto Berea, quien, si sabe por poco tiempo, reunió bajo su competente batuta los 40 individuos y con ellos se presentó en sociedades particulares y al público, allá por el año 75 o 76, recogiendo muy merecidos aplausos. Incluso otras referencias posteriores de Indalecio Varela Lenzano tamén o mencionan como un dos pioneiros das institucións orfeónicas. De Varela Lenzano se desarrollaba al color que se difundió el entusiasmo de Canuto Berea y florecieron merced a los perseverantes ciudadanos de Pascual Veiga. E así algunhas outras referencias posteriores, pero ao longo da historia, como ben sabedes, foi eclipsado por outros músicos, compositores galegos que foron grandes directores de orfeóns, como Xoán Montes, Pascual Veiga, Castro Chané ou Valdomiro. Outro aspecto musical a destacar é a súa faceta como docente, que seguramente tamén se excedía cos seus fillos, incluso en algúns escritos tamén parece mencionado co seu sobrinho Andrés Gaus, pero Gaus naceu no 74, bueno, direi despois o seu cuñado foi para a sucursal de Vigo 1880. A documentación que puiden atopar a partir de 1866, que hai libro de contas no arquivo Berea, é unha referencia de algunha alumna. Non sei se vos sona esta, que foi unha afamada escritora, doña Emilia Pardo Bazán. Esta foto consérvase no arquivo da Real Academia e no reverso da foto leo textualmente escrito por doña Emilia: al señor Canuto Berea, su discípula Emilia Pardo Bazán. Non sei se non debería ter moita devoción para as leccións de piano a señorita Pardo Bazán, porque decía ella: llegué sí a tocar varias fantasías y no sé qué galops, pero siempre de mala gana y rabiando, maldiciendo con todo mi corazón al que inventó ese instrumento. De feito, se sabe por escritos que lle pedía ao seu pai prefería clases de latín que as clases de piano. Pero bueno, Canuto Berea está claro que daquela xa era unha persona moi recoñecida na nosa sociedade herculina, bueno, e ao mellor non era unha persona que motivaba moito os seus alumnos. De feito, hai unhas partituras máis de finais dos 60, da década dos 60, onde aparecen algúns outros alumnos. Despois, esta faceta debeu desaparecer das moitas que tiña el, sobre todo a raíz que se excluiu como presidente do Círculo Artesáns ou máis adiante na faceta política. Como intérprete, cando foi presidente do Círculo de Artesáns, foi do 1870 a 1874. Creou uns concertos de música de cámara no Círculo de Artesáns que tiñan lugar todos os xoves e todos os domingos. Feito, vedelo aí, verdad? Aparece mencionado o cuarteto formado por señores Curtier, Berea, Mariano Alonso e o xoven Francisco Pillado. Este programa facilitaron os bisnetos tataranetos da familia Pillado. E vedes aí que ten tres partes de concerto. Primeira parte, segunda parte, terceira parte, casi todo música italiana. Como Pasquale, Giovamento, Manuel Máscaras, Pirámide, el Carnaval de Venecia, digamos, eran un dos greatest hits, pero daquelas. E a súa actividade como intérprete de violín se repetía unha e outra vez con grupos de cámara. Sempre estaba mencionado o señor Curtier, o señor Pillado. De feito, tuvo unha gran relación cos Curtier, porque incluso familiar, porque Canuto Berea foi padriño dun dos fillos, que se chamaba tamén José Curtier. Outro destes fillos foi Ricardo Curtier, que tamén foi director de banda de Pobra de Tribes, de Ourense, de músico. E tamén tuveron os seus piques, porque foron os dous directores de orquesta, o señor José Curtier e Canuto Berea. E así como anécdota,
vamos contar unha que recollo dun periódico de 1875, cando tamén Curtier foi nombrado director da orquesta, e por titular: en la compañía de Zarzuela que va a actuar en nuestro coliseo existe la Santísima Trinidad, tres directores distintos y uno solo verdadero. Esto referíase a Canuto Berea, a Nicasio Berea, ahora vos vou contar por qué, e ao señor Curtier. Para comprender esta disputa, lemos un pouco da carta que o propio Curtier enviou ao diario O Telegrama. He permanecido en silencio largo tiempo y no lo hubiera abandonado a no verme interpelado continuamente por multitud de personas que a cada instante me preguntan por el estado de la cuestión existente entre el señor Berea, don Canuto y yo. No podía yo adivinar por qué don Nicasio Berea, hermano del señor don Canuto, nombrado habilitado para percibir los sueldos de la orquesta, por cuyo gran trabajo se le renumera el 2%, hubo de faltarme en público como compañero y como director. Al verme así ofendido, determiné percibir por mí mismo el sueldo, que por mi trabajo me correspondía, pero se opuso el señor Berea, diciendo que no me reconocía ni como director ni como nada. Nada he dicho y continué cobrando por conducto del señor Nicasio, que no podía creer que su hermano tuviese participación directa ni indirecta en el hecho. Bueno, sigue ca historia, de feito, a polémica durou 2-3 semanas no periódico. Temos que pensar no momento que vivían, era como hoxe o fútbol non existía. Entón, a música era a comidilla de todos os diarios e era onde pasaba toda esta salsa. De feito, despois hubo outro escrito de Canuto Berea e a su vez hubo como a reconciliación. De feito, o ano seguinte, en 1876, nas actas da Sociedade de Círculo Artesans, atopei a cesión da dirección da orquesta por parte de Canuto Berea a José Curtier. E seguiron colaborando, porque en 1877 tamén atopei un interrogaxo de papeles que hai no arquivo Berea, que hai uns poucos, verdad? Unha nota que pon: recibid el señor don Canuto, firmada por Curtier, recibid el señor don Canuto Berea la cantidad de 1000 reales de vellón, importe de mis sueldos en los meses de junio y julio del presente año, sin que hasta la fecha me quede a deber cosa alguna. Curtier seguiu aquí na Coruña hasta 1879, que despois fixe un concerto de despedida que emigrou a Barcelona, e despois, máis adiante, chegaría outra vez. Xa que andamos polos 70 e algo, vos conto que tamén Canuto Berea foi nomeado corresponsal da Coruña na sección de música da Real Academia de Belas Artes de San Fernando en 1879. Nas miñas investigacións, máis ou menos por outros datos que vos falarei, que a súa etapa como director, digamos, finaliza en torno a 1884-1883. Tamén formou parte de diferentes xurados. Bueno, aquí hai outros programas, se me olvidou pasaros, que aparecía Curtier, a veces aparecen os programas. Deste concretamente aparece Curtier, non aparece Berea como director. Tamén daquelas hai que dicir que o director non era o que solía aparecer, non como hoxe. É dicir, aquí aparecían os programas, as composicións que eran en grande, o director se aparecía. Depois, vou falar un pouco do certamen musical. Este certamen musical é un cuadro de un dibuixante Meléndez, no certamen musical do Liceo Brigantino, organizado en 1883. El Berea estuvo de xurado no 79, tamén no Liceo Brigantino, tamén outro en Vigo con 1884, pero digamos este foi un dos máis sonados porque se celebrou no mes de setembro, porque fixeron no cadrar ca chegada do ferrocarril a Coruña, que foi naquel ano, 1873, que nos visitou Alfonso XII nun viaxe que fixo dende Madrid, que hai un libro que nos recomendo se quere ler, que é o viaje de don Alfonso XII dende Madrid hasta a Coruña, porque tamén co do tren hai unhas historias aí casi como do AVE. Tardou entre as subastas e tal, tardou muchísimo. Cando el se ausentaba, digamos, para participar nas súas actividades, un colaborador del, que foi axudante, despois tamén foi socio da tienda, Eduardo Puig, era o que o suplía.
¿sí? Aquí neste certamen, o certamen musical, dentro dese dibuixo, os profesores que estaban son Francisco Piñeiro, José Braña en Muiños, Martín Falles, Bernardo Noriega, José Curtier, Teodoro Quílez e Francisco Pillado. Por aquel entón xa estaba dirixindo a orquesta Quílez naquel acto. E outra faceta que destacar de Berea é o seu como axente teatral. El tamén na súa correspondencia menciona unha sociedade de sextetos, da que el sería representante, e que actuaban no Teatro Principal, no Café Imperial. De feito, en cartas con algúns directores de compañía menciona os sueldos que cobraba cada un, incluso a veces facía de asesor musical, no caso dun pianista cordobés que quería vir a tocar a Coruña no verán de 1876 e Berea lle indicaba que non era a mellor época porque os socios todos estaban das súas vacacións estivais, e incluso anunciaba a apertura de salóns e sociedades, como foi o caso do Salón Sarasate, que tamén foi naquel ano. E tamén se preocupaba moito de indagar as partituras que se utilizaban sobre todo no Conservatorio de Madrid, como por exemplo o método completo para clarinete de Antonio Romero, que se editou en 1886, e él se lle pedía varios exemplares, co cal guardaba bastante relación. É dicir, que o método completo para clarinete de Antonio Romero ainda utilizamos hoxe no Conservatorio no ano 2022. Outro hito importante da súa docencia musical foi na Academia Provincial de Bellas Artes, cando se crea a sección de música en 1887. Pero, por diversos motivos, non tivo lugar a súa creación hasta 1890. E influiu, digamos, para alquileres, comprar o seu comercio e diversos materiais. Ele aparece mencionado nunha das ternas como profesor de piano e violín, director da orquesta del Teatro Municipal e corresponsal de la Academia San Fernando. El como músico compuxo diferentes pezas, eu clasifiquei 39 composicións propias e 18 arranxos, pero das cales hoxe falarei só de algunhas, vale? Sobre todo, bueno, unha zarzuela, que era La Luna de Hiel, ou muñeiras con aires galegos, como Alfonsina e Muñeira del Ferrocarril. Pero unha parte tamén importante é os apropósitos carnavalescos en relación coa reunión recreativa de artesanas. No panorama nacional e incluso estranxeiro cabe destacar as súas relacións con grandes almacenistas como Romero, que o visitou a Galicia en 1875, Tomás Bretón, que tamén o visitou aquí na Coruña en 1887, ou incluso compositores franceses como Laurent de Guillet, que estuvo aquí por o certamen de 1890. He de dicir que os diferentes cargos que tivo Berea, unidos ao seu papel empresarial, e como profesional da música, concediu que este personaxe influíse na súa cidade, nas súas xestións artísticas, políticas e sociais, e sen dúbida o todo o contexto de Galicia, que marcou unha base sólida nos diferentes acontecimientos que sucederon no territorio galego hacia finais do século XIX e comezos do século XX. Como director de orquesta, atopei hai uns anos, bueno, aquí tamén aparece como director de orquesta no Carnaval de 1865, xunto a José Curtier, vese aí, sí? O programa de 1865. Esta nota que escribiu un dos irmãos de la Iglesia, e aí se vos fixades, o máis curioso de todo, que me chamou a atención, que foi director del Teatro de La Coruña por espacio de 24 anos consecutivos. Isto hai que tomalo con cautela, porque daquelas as temporadas non son como as temporadas que podemos imaginar hoxe como a orquesta sinfónica. Había unha temporada de inverno, unha temporada de verán, e de feito nestes 24 anos ocorreu un incendio en 1867 no teatro, que hasta 1870 non se reanudou, e demais. Pero sí que hai no libro de Pedrell, sobre todo,
marca moitas das cousas que fixo, sobre todo nos comezos, e sitúa primeiro como segundo director da orquesta en 1861, e despois pon que desempeña como posto de primer director de la Compañía de Ópera del Teatro Principal de La Coruña en 1862, e incluso menciona como director del Teatro de Variedades en 1863. E unha peza que quero que escoitedes, Alfonsina, que foi composta os primeiros xogos florais de Galicia en 1861. Esta é a nosa banda municipal aquí da Coruña. Original para orquesta, non para piano. El fixo depois o arranxo para piano. Eu altena para banda, ademais. Daquelas, a orquesta do teatro principal, esquecerme de dicilo, estaba formado por 28 músicos, máis ou menos, sí? Variaba según os acontecimientos e tal, pero o Teatro da Zarzuela de Madrid, daquelas tiña 40 músicos. Fixándome, bueno, porque son clarinetista, me fixaba sobre todo nos instrumentos de vento, era os mismos instrumentistas de vento, tanto na Orquesta de Madrid como na Orquesta do Teatro Principal da Coruña. Só variaba un pouco no número de corda. E sí que cando se estrenaba unha zarzuela daquelas ali, poucos días tardaban en estrenarse na Coruña. E a Coruña parecía mencionada como unha das millores plazas, digamos así, Madrid, Barcelona e a Coruña. Sempre estábamos aí, pois, por algo sería, seguro. Nada, vos sigo con unhas cousas que non me vai dar tempo de contar todo o que quería, pero bueno, vou me adaptando sobre a marcha. Berea continuaría compaxinando a súa labor de comerciante, empresario teatral, exercendo de director de orquesta na década de 1870. Tamén, nese período, foi presidente do Círculo de Artesáns de 1870 a 1874. E, posteriormente, tamén estuvo no Liceo Brigantino. Digamos que, cando o Liceo Brigantino estuvo en alza, foi porque o Círculo de Artesáns estaba en épocas baixas, digamos así. E el foi presidente da sección de música. Non foi nunca presidente do Liceo Brigantino, que alguna vez, en alguna, teño topado. Moi ben. Aquí os dos programas máis.
aquí temos un programa en 1880, tamén este é un concerto benéfico para unhas inundacións como un Padrón, e aquí sí que aparece, por exemplo, que en 1870 aparece como director. Este tamén un programa da familia Pillado, que me facilitaron, e aquí vedes Italia. Me chama a atención para toda a orquesta reforzada por los profesores, porque viñan de Santiago, o señor Estafali, Curtier, Hilario, bajo de la dirección del señor Berea, de un Canuto. De feito, teño unha noticia de 1884 que deu ser o seu ano como que concluiu como director de orquesta, que decía o seguinte: nuestro apreciable convencino, el antiguo director de orquesta don Canuto Berea, accediendo a los ruegos del notable pianista señor Quílez, tomará parte en el concierto que ya hemos anunciado y que tendrá lugar en el próximo domingo en el Teatro Municipal. Despois, outra das súas facetas no Circo de Artesáns, así moi resumidamente, aparte de ser músico da súa primeira orquesta, en 1847, ele tamén estuvo na sección de música en 1864, xunto ao Curtier. De feito, compuso a propósito, bueno, que hai referencias documentais, pero non se conserva nin texto ni música, sobre as subastas do ferrocarril galego. Foi todo por mediación dun político que se chamaba Fruto Saavedra Meneses, e que tras súa visita organizou unha representación con música de Canuto Berea e letra de Domingo Camín. Así tamén no ano seguinte, polo enterro da Sardiña, o mércores de Cinzo. En 1869 moitas destas pezas iban asociadas ao circo. Creou tamén un himno a las artes. E un ano despois, atención ao dato, foi nombrado presidente, pero a votación, vamos contar os resultados da votación. Había 3 candidatos: Canuto Berea, outro Ramón Iglesias e Joaquín Duarte. Canuto Berea 67 votos, Ramón Iglesias 1 e Joaquín Duarte 1. Quero dicir que era unha persoa querida, admirada, ou, bueno, como queráis chamarle, pero realmente, quero dicir, isto é bastante significativo. Despois tamén os concertos que montaba en 1872 de música de cámara, que era parte de presidente, participaba como intérprete, e de feito hai algunhas críticas del que xa non quería ser reelexido. En 1874, digamos que xa se plantou e xa non quiso continuar. E sí que foi presidente outra vez, pero foi nomeado o 28 de decembro de 1890. Aquí tedes esta é unha foto que se conserva no Circo de Artesáns. Na sala de xuntas están todos os presidentes que foron presidentes do Circo de Artesáns, e este unha. E foi nomeado o 28 de decembro de 1890, pasa que só estuvo un mes porque ele faleceu o 24 de febreiro de 1891. Pero foi 2 veces presidente. E unha vez que deixou o Circo de Artesáns, vamos a relacionar así, foi en 1870 empezou a súa vida política en 1875, que foi como concellal. Estuvo na xestión municipal en diferentes facetas. Vou resumir moito do que iba a decir, pero ele estuvo na comisión de festexos, sobre todo nas festas de María Pita, que por aquel entón se celebraban a primeiros de xullo, en 1877. O que debería de salientar dele é que organizaba que todas as sociedades por aquel entón que estaban na Coruña tiñan o seu día. E o seu día, que era con concertos, con certames musicais, con praza de corrida de toros, certamen de gaitas, circos ecuestres, ponía, digamos que todas estaban no seu día. Tertulia de confianza, Sociedade de Gimnasia e Esgrima, Sociedade de Liceo Brigantino, Sociedade de Brigantino de los Herreros, Sociedade do Circo de Artesáns, e sempre era 1 e 2 de xullo, 3 de xullo, porque, decía no programa firmado por ele, programa de las que se celebrarán en dicha ciudad los días de 1817, el recuerdo de la heroica defensa de la ciudad personificada en el varonil arrojo de la inmortal María Pita. Se conmemoraba, digamos, a lenda de María Pita contra as tropas inglesas polo 1589, e xa estamos pasando que pasaran 290 anos despois. Ora, son as festas en agosto, non sei por qué, pero bueno, algún día cambiaría. De feito, cando foi concellal, se montou a primeira pedra de María Pita, aí tedes, con 2 bandas de música, isto en 1879. Aquí temos unha banda de música e outra banda musical.
Despois, en 1871, deixou de aparecer, digamos, como concellal na súa vida política, e volveu a aparecer en 1885. De aquí, digamos, de algunhas cosas que fixo el como sendo alcalde, pois, bueno, isto foi despois, por circunstancias, isto é o seu retrato, que está no Concello, que foi pintado por Román Navarro, ten colgado o cuello a medalla de Académico de Bellas Artes San Fernando, coa inscripción en latín non coronavitur nisi legitimi certament, solo será coronado el que luche legítimamente. Foi uns meses solo de agosto a decembro, pero así como anécdota, aquí a noticia, hemos de decir que cando ele foi alcalde, dous orfeóns da Coruña, el ECO, o Orfeón Coruñés número 4, dixo por Pascual Veiga, acudiron á Exposición Universal de París, 1879. Un deles levou a medalla de ouro e outro, que foi o de el ECO de Chané, levou un diapasón de plata que lle entregou nada máis e nada menos que o compositor Saint-Saëns. Estou seguro que se non estuvera de alcalde, dous orfeóns da Coruña non iban a París, porque levaban moita xente. Este é un dos bandos que fixo el por uns problemas que había de abastecemento de carne. Isto xa vou falar da tienda, pero antes de falar da tienda, case vamos a tocar outra peza, Un suspiro, con o acompañamento de Margarita. Original para voz e piano, pero o de cantar levo moi mal, mellor con clarinete. Nada, contamos ahora así un pouco, en vista rápida, porque vou así resumindo das cosas que quería decir, da súa faceta como comerciante, porque, perdónenme a expresión, ou permíteme a expresión, eu para mí, Canuto Berea, comparando o día de hoxe, podemos dicir que era un Amancio Ortega, pero no sector da música, no seu tempo. E el colleu o comercio da tienda coa tenda arruinada, porque debía, bueno, 3 pianos, do pai había comprado 4, a unha fábrica barcelonesa. Estaban arruinados a familia. Pero en 2 anos, el creou este periódico que era El Propagador Musical de La Coruña, que era unha suscripción semanal para os clientes de música, e el, digamos que eran partituras sobrantes de editoriais como a Casa Ricordi, e el
vendías, pois, eso, a xente se suscribía e iba vendendo. Tamén coincidiu no tempo, no momento axeitado, no lugar axeitado, que o negocio empezou a prosperar a partir da bonanza económica de 1856, as cidades empezaron a medrar, a devoción pola música, pois tamén, e aquel local que tiña na calle Luchana, a rúa Luchana era a actual Riego de Agua, sí? Número 15, despois foi medrando e se trasladou xa na década dos 60 a calle Acevedo, actualmente denominada Rúa Real. Tuvo en diferentes localizacións por diferentes anuncios que fomos atopando. O número 13, que foi do primeiro, e despois tamén decían algúns anuncios: depósito de pianos al alcance de todas as fortunas, único, depósito a los mismos precios a que se pueden comprar en Barcelona, gran surtido de música moderna con rebajas desconocidas. E a súa gran demanda de cliente xunto coas súas dotes comerciais provocaron que o seu almacén musical tuvera un gran auxe. Despois aparece xa no número 25, e así como anécdota moi rápida, e decirvos, aquela compañía barcelonesa co seu pai debía 3 pianos, alá polo 1853, bueno, tuvo un incendio a fábrica en 1869, e un dos que lle pediu cartos por falta de liquidez a fábrica barcelonesa foi a Canuto Perea. O sea, que en 15 anos conseguiu que aquelo que o pai debía cartos, pois estes cataláns lle pedían cartos a él. Aparte de quiosco musical, bueno, das partituras, que tamén falarei máis adiante, porque el nas súas cartas decía, xa na época de 1860, que tiña máis de 30.000 partituras. Depois isto foi tal, en 1870, 40.000 partituras, e unha que atopei de 1891 pon 50.000 partituras. Tamén botaba así un pouquinho por fora. Pero bueno, eran estrategias comerciais do seu tempo. De feito, eu fago así un pouco a clasificación, como ele estuvo 38 anos, divido ata 1870, depois de 1870 foi outra etapa, porque o catálogo máis antigo que se conserva no arquivo é de 1870. É unha familia coa que tuve moita relación, foi a familia Arana, e das cartas que hai con eles, porque tamén houve 3 xeracións, Joaquín, Eduardo e Ramón Arana, que foi crítico musical tamén conhecido como Pichicano. De feito, consérvase 980 cartas de Eduardo Arana e 217 de seu fillo. Falo de Arana porque tamén nesta época foi cando se crearon todas as bandas de música. Arana era director da banda militar de Ferrol, que foi destinado a Cuba alá polo 1869. A buena banda foi para Cuba, e ele en 1870, por aquel entón, necesitaban instrumentos, e Arana iba como axente, digamos, de Berea para a compra de instrumentos de vento, de madeira e vento metal. De vento metal estaba en Austria, en República Checa, Casa Lark, de Cerveni, tamén foi a Praga, e despois para clarinetes e saxofóns foi a París para encargarlle os saxofóns a Mr. Buffet, hoxe en día unha marca de clarinetes moi coñecida, Buffet. E falo de Arana porque foi ao ir para Cuba, mandaban instrumentos a Cuba, e aparte de Arana había outros como por exemplo un tal Antonio del Valle, que ten correspondencia con Berea, que lle pedía repertorio para as compañías de ópera que iban a Cuba, pero este vivía en Trinidad, nas Antillas, e lle pedía que lle estaba a Berea que os pianos levasen unha placa que lle mencionaran construcción especial para as Antillas, alá por 1870 e algo. E Berea utilizou na mesma estrategia publicitaria para, a partir de 1879, os pianos cataláns aqueles Bernardegui ponían na súa placa, ponían construídos expresamente para o clima de Galicia e Asturias. Outra estrategia comercial para vender, así como das partituras, como de todo isto.
E despois outra das claves tamén foi que el, bueno, este foi Eduardo Puig, que lle axudou moito no seu comercio, sobre todo cando ele empezou na vida política e tamén cando empezou a crear sucursais. El tuvo unha sucursal en Santiago, na Rúa Vilar, número 42, outra sucursal en Ferrol, primeiro estuvo na Rúa Madalena 59, logo estuvo na Rúa Real 103, e logo, en 1880, na Rúa Príncipe, número 17, a sucursal de Vigo, que foi o seu cuñado, Andrés Gaus Espiro. E as sucursais tamén teñen outra historia, pero esta para hoxe non a deixo, ou sea, para hoxe non a conto. O que sí, que está claro que o momento aceitado foi porque tamén veu o tren. O tren era algo ansiado por toda a sociedade e fixo unha muñeira del ferrocarril gallego. Isto interpretámosla ca banda da Coruña, o concerto de Nadal de 2020. Ben, por aquel entón, isto está en 1873, 1882, creou a Voz de Galicia, a miña amiga Lorena López Cobas, que tamén fixo moito estudio sobre o comercio musical de Canuto Berea, contabilizou que por aquel entón, cando se creou a Voz de Galicia, só en 4 meses tiñan 40 anuncios da tienda Canuto Berea, un deles é este. En unha guía que se fixo cando veo o tren a Coruña, mencionaba esa tienda Canuto Berea como un que era calificado como un dos mellores establecementos do seu xénero que existían en España. De feito, por aquel entón tamén veu o fabricante de pianos alemáns Ronich, veu visitar a Berea, tamén, en 1873. E, bueno, moita xente, moitas bandas que lle compraban aquí os seus instrumentos, pero antes de finalizar,
dos datos é que tamén tiña, bueno, permíteme a expresión, como visionario. Ele comproulle os dereitos da Alborada Galega Pascual Veiga con 7 planchas de impresión, 84 exemplares para a súa Alborada Galega, que xa fora premiada en 1880 e fora a que cantaran en París os orfeóns galegos. Digamos que xa foi como creou os primeiros pasos da labor editorial que foi despois de Canuto Berea e compañía, dos seus fillos. Pero bueno, eso xa me daría pa outro día. Sí, pero, como veixades, isto é unha factura da banda de Lugo, dos instrumentos de vento, que lle comprara, alá por 1877, para que veixades un pouco todos os cargos que tivo, esta súa esquela do periódico, de cando faleceu. Bueno, oledes aí, porque son uns cuantos, é a mesma persona, non eran varios, pero xa só cando faleceu era todo eso. Unha che de cousas. E só contarvos un pouco do seu funeral, porque sí que non era como a hoxe, que bueno, agora hoxe xa nada, agora xa nos queiman e xa non volvemos a estar. Pero daquela sí que eran acontecimientos históricos, e el que foi dunha forma non repentina, porque tuvo unha pulmonía, despois tamén viña de varias enfermedades, pero bueno, naquel momento era presidente da Academia de Belas Artes, era presidente do Círculo de Artesáns, había sido, bueno, fora alcalde un ano e pico antes. Din as crónicas daquel entón que había máis, bueno, construíron unha carroza os do Círculo de Artesáns, participaron todos 1.200 socios, e a crónica daquel periódico, bueno, por aquel entón había unha chedelas, din que había máis de 6.000 persoas que acudiran a aquel enterro, que salira da Rúa Real, número 38, onde tiña tenda, pasara por Círculo de Artesáns e fora hasta San Amaro, que é onde está ali a tumba, a lápida de Canuto Berea. E se me permitides, antes de rematar, vos conto algunha das cousas que estaba ali. Nada máis que acompañaron o féretro dúas bandas de música, o Orfeón Coruñés número 4, todos os socios do Circo de Artesáns. Bueno, aquí pon un montón de autoridades que me dá para 15 líneas sobre autoridades, e pon unha muchedumbre inmensa que non bajaría de 6.000 almas. É dicir que a Coruña, por aquel entón, chegaba máis ou menos a 40.000 habitantes. Presenció en todas las calles el paso de la comitiva, acompañando el cadáver hasta el cementerio. La manifestación de ayer demuestra bien elocuentemente cuánto es el sentimiento por la pérdida del señor Berea ha causado en esta población. En o enterro figura tamén no arquivo histórico de Cesaro Santiago que participaron no seu funeral 26 sacerdotes, aparte de dúas bandas de música e os Coruñés dirixido por Pascual Veiga. Cando el faleceu, pues, tiveron que facer cargo os seus fillos, sobre todo Alejandro, que era un dos maiores de edad, e un amigo del, chamado Valdomir, dedicoulle unha peza que se chama Un Recordo, que é unha marcha fúnebre na sección A, na sección B, e foi unha das que está editada por número 104 da prancha de Canuto Berea e compañía. Como non teño máis para contar, máis ben que vou así in the limit, vamos a tocar Margarita Maisou esta peza e rematamos. E se algún ten alguna pregunta, tamén, se sei, já contesto despois.
máis, se tedes algo para preguntar, senón sei, xa falei do mundo. Moitas gracias. Canto sabe de Canuto Berea. Estaba pensando que cando leas a tese se publique, tes que volver e contar o que non contaches hoxe. Moitas gracias. Gracias. Gracias a vos.